Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Que tal, como están? Saúdos dende o Concello de Sanxenxo. No programa desta semana recibiremos a actriz Susana Sampedro, gañadora dun Mestre Mateo polo seu traballo na película Matria. Tamén falaremos de percébese de moda cun home de Ribeira que lle deu un xiro radical á súa vida. Chámase Vítor Oujo, era percebeiro, pero decidiu deixalo mar para dedicarse ás redes sociais. Agora é influencer de moda, ademais con milleiros de seguidores. Tamén falaremos co alcalde do Concello de Sanxenxo de como está marchando este Verán Verán en canto á ocupación turística, tamén a propostas de lecer neste Concello e, por suposto, como sempre no programa, moitos eventos. Estaremos na Festa dos Callos de Meis, nas Olimpíadas da Aldea do Concello de Valga, no Festival Vila do Mar no Concello de Rianxo e tamén no San Benitiño de Lérez en Pontevedra. Benvidos e benvidas ao Verán Verán. Comezamos. Pois metido xa de cheo no verán, recibimos aquí no programa o alcalde de Sanxenxo pois para preguntarlle, non, como está arrancando esta campaña turística nun dos principais focos de atracción de visitantes que temos aquí en Galicia, con nos aquí no programa o alcalde Telmo Martín. Que tal? Moi boas. Hola, que tal? Moi ben, benvido ao Verán Verán, o programa do Concello de Sanxenxo. Estamos arrancando, non, este Verán Verán, xa metidos de cheo nesta segunda quincena do mes de xullo, nun verán que, bueno, andase un pouco revolto o tempo, parece que ainda non acaba de arrancar. Notouse iso nestas primeiras semanas en canto a visitas, a visitantes que estamos recibindo aquí no Concello? Bueno, o tempo anda revolto, pero as persoas non, e polo tanto nós estamos contentos de as persoas que están vindo, que son as idas a Sanxenxo, sobre todo no mes de xullo e de agosto. É verdad que a temperatura non foi o que quixéramos todos ter, pero aquí hai que ter en conta que hai moitas persoas que teñen aquí a súa segunda residencia e, por tanto, se veñen desde o mes de xuño, están por aquí e non estamos contentos de como está indo a temporada. Bueno, agora no mes de xullo andamos con ocupación en torno ao 60-70%, e no mes de agosto, como sempre, como é tradición aquí no Concello de Sanxenxo, picos onde prácticamente podemos colgar, non, o cartel de cheo absoluto, non? Sí, sí, esa é a previsión, como sempre, para o mes de agosto, non? Sempre, non, pero eu que dicía eu, non, aquí hai todo tipo de establecimentos, pero o máis importante para nós, aparte dos hoteleros, é a segunda residencia de persoas que teñen aquí e que veñen máis veces que no verán, non? Para nós eso é importantísimo, posto que o que queremos facer é activar moito máis a temporada baixa, bueno, máis fins de semana, os 52 fins de semana que ten o ano, que as persoas veñen aquí, porque inverno aquí pásase moi ben, e síguese comendo ben, e o marisco sabe un pouco mellor no inverno que no verán incluso. Sí, señor. Bueno, estamos o pescado tamén. Estamos ademais, claro, nun contexto onde os prezos andan un poquinho polas nubes, e tamén se nota, non, pois na economía de moitas familias que así todo, bueno, pois non recortan en canto a vacacións, non renuncian a vir, por exemplo, ata Rías Baixas, ata o Concello de Sanxenxo, pero sí quizáis apretan un pouquiño máis o peto a hora de, bueno, desenvolver distintos plans ou ir por aí a cear. Non sei se iso, falando ti, pois, por exemplo, cos empresarios turísticos, cos hosteleiros, si notas esa sensación, non, que se comenta de que hai tanta xente como outros anos, pero quizáis que veñen gastando un pouquiño menos. Bueno, é verdad que a economía a veces non é tan bonita como nos gustaría, non? E iso claro que afecta no gasto, non? Pero bueno, hai que ter en conta que nos últimos anos en Sanxenxo as persoas non pernotan aquí durante un mes seguido, como era fai anos, non? Entón, cando unha persona está 4 ou 5 días ou unha semana nun lugar, sobre gastar un pouco máis. Esperemos que non nos afecte, que si fagan gasto, porque nós vivimos do turismo, e lógicamente o importante é que non veña moita xente, senón que veña xente a gastar, non? Que cando estén aquí, que consuman e que fagan gasto. Que solemos decir, non é tanto a cantidade, senón como a calidade das persoas que nos visitan, calidade enténdase en canto a poder adquisitivo, e non son estes meses do verán, sino tamén, pois, aproveitando, non, como ti decías, os 54 fins de semana que ten o ano para vir facer cousas máis alá de, por exemplo, que tamén está moi ben ir á praia, non?
Efectivamente. Bueno, e a veces van á praia tamén no inverno, porque Tamén, é moi bonito poder poder pasear, pasear. Podes pasear por unha de calquera dos areais que temos en Sanxenxo, é unha sensación, unha experiencia única, non? E, por lo tanto, eu creo que, bueno, que o que temos que loitar é para ocupar esos fins de semana. Aquí vai ser impensable que no mes de febrero, no mes de marzo, teñas aquí un 50-60% de ocupación mensual, pero os fins de semana, si hai hoteles aquí que abren todo o ano, e que os fins de semana teñen unha ocupación moi alta, non? E fan uns precios por razonables para que as persoas poden vir aquí, o sea, tens que buscar un punto de equilibrio, non? Pero nós o que buscamos é sempre loitamos para que as persoas teñan un contrato máis cara de 3 ou 4 meses, non? Porque é moi importante. De feito, Sanxenxo, no mes de xuño, paro baixou do 6%, que iso é moi importante, non? Concretamente o 5,67%. E esperemos que cando teñamos os datos de xullo, pois nos acerquemos a ese 5%, que prácticamente é paro cero, non? Que iso sabemos que se dice 5% paro cero, non? E nós estamos traballando nesa línea, non? De desestacionalizar o turismo e ocupar outras temporadas que non sean solamente os meses de xullo e de agosto. A sorte que nesta temporada alta de xullo e agosto pois este concello está ateigado de visitantes, a la que marchamos ata a praia de Silgar, unha das praias máis emblemáticas de Galicia, pois para preguntarlle aos turistas cales serán os plans que teñen previsto pois para gozar das súas vacacións e por que elixiron este concello de Sanxenxo para gozar do verán-verán. É unha reportaxe dos nosos compañeiros Carlos López e David Algarra. Bien, yo soy de Venezuela, estoy aquí en Sanxenxo pasando unos días de vacaciones. Hoy es el día que más espléndido ha hecho. De Asturias, de Avilés. ¿Y qué plan traéis? Pues playita y fiesta, mucha fiesta. Sí. ¿Cuántas sois en el grupo? Somos 7. Llevamos 19 años viniendo aquí, de continuo. ¿Qué les ha gustado? Mucho Sanxenxo, ¿no? Muchísimo. Llevamos aquí unos días en Sanxenxo, hasta el lunes estamos por aquí y llevamos unos años viniendo a pasar aquí unos días a Sanxenxo, o sea, ya llevamos unos años y venimos todos los veranos aquí a pasar unos días. Tranquilos, sin coches, no sé, muy bonito. Hay un parque un poquito más arriba, hemos dado también la vuelta por el parque y nada, buen tiempo, la gente es simpática, buena comida. Aunque vayan a Sanxenxo e a descansar. Claro, hombre. ¿Cuántos días veñen? Viñemos dun 1 ao 15. Carai, 15 días, sí señor. Bah. Vale, seguir descansados, sí señor. Claro, hai que ter bolsillos, que non los regalaron. Pues vengo en plan de hacer turismo, de disfrutar, de divertirme y de vivir en este pueblo tan maravilloso, con su gente acogedora, maravillosa, extraordinaria, y por eso vinimos, porque esto es un placer. Pasear, comer, disfrutar, porque la comida está buenísima, los restaurantes se atienden además de maravilla, la gente es muy cercana y además también comprar, por supuesto, aprovechar el comercio. Ir visitar por aí entre outras iglesias, monumentos, cousas antiguas, vamos. Estuvimos visitando Vigo, Pontevedra, por aquí lo anduvimos todo de arriba para abajo y marchamos muy contentos. Pues venimos de comer, jugar un poco a la tablet, descansar un poco, porque los niños las horas fuertes de sol como que no. Entonces ahora bajamos a buena hora, a las 5, tranquilos, para jugar un par de horas. Pues vamos al puerto Sí. y la verdad que muy bien los Mucho 2 días ambiente. que hemos salido. Sí. Mucha gente para ser julio. Sí. Nada, venir a la playa, salir de fiesta y eso. Comer también algo, ¿no? Sí, hoy vamos a ir a Puerto Nuevo, a una cosa que nos han dicho que hay de bares y de pinchos. Pues nada, venimos de comer aquí al solcito con unos amigos y ahora, no sé, por aquí nuestros amigos de Sanxenxo, a ver a dónde nos llevan, tomar el sol. ¿Y después? Pues sear por aquí. Sí. Sí. Playa, hoy, sobre todo que hace bueno, discoteca, comer por ahí y tal, pero Que se sobre come todo muy bien, playa. por aquí en Sanxenxo, Sí, sí, aprovechamos el sol. Estuvimos aquí por la playa, dando paseitos, aunque no hizo muy bueno, pero bueno, y estuvimos... También por la fiesta. Sí, por la fiesta. Hay mucho ambiente aquí. De comer muy ben, e normalmente económicamente, o sea que pasar en Sanxenxo non nos queixamos. Comimos gambas a la plancha, Croquetas de jamón. croquetas de marisco y un arroz negro. Pues mira, comimos una cazuela de pulpo y gambas, unas croquetas buenísimas de marisco y un rodaballo a la brasa espectacular.
agosto, julio venimos, ¿verdad? Para disfrutar de la playa al comenzar el veranito y después ya acabar el verano con ánimo para después empezar el cole con ganas. ¿Y desde cuándo lleváis viniendo aquí? Pues desde antes de que nacieran ellos ya, desde hace 15 años por ahí. Hemos estado toda esta semana, ha llovido, y hoy que nos tenemos que ir es cuando hace bueno. ¿Qué vamos a hacer? Volveremos otro día. Eu aquí veño a relaxarme moito. Veño a pasalo ben, a tomar unha cerveciña, a pasear, e logo vos das unhas voltas ao Grove, a Toxa e todo por aí, que aunque a mí me gusta. Pero aquí eu personalmente veño a relaxarme. Volveremos otra vez y lo recomendamos. Hemos quedado muy contentos con el hotel, con las personas, lo majas que son, la comida, todo es fantástico Galicia. Sí, y Sanxenxo más, claro. Bueno, pois acabamos de ver aí alcalde xente de todas as partes, podemos decir, do mundo, con plans do máis variado, e tamén non ese perfil que víamos, moita rapazada, moitos mozos e mozas que veñen aquí a Sanxenxo, pois para gozar do bo ambiente tamén nocturno que temos aquí neste concello, pero tamén moitas familias que, bueno, buscan un plan de relax, de desconexión, e este tamén un pouco o perfil que soemos ter tamén aquí no concello de Sanxenxo, de xeracións, pais, incluso avós, netos, que veñen todos xuntos a desfrutar aquí das vacacións, non? Divertirse como que xemos todos cando fomos xóvenes, non? É verdade, pero nós temos que, desde o Concello, facer a labor de buscar o punto de equilibrio entre a diversión e o descanso, ou a xente que tamén, pois eso, ven a descansar, a relaxarse, para empezar outra vez a traballar despois das vacacións con ganas e con forza, non? Ese punto de equilibrio por leva a ter máis policía local, de ter todo máis ordenado, e creo que estamos conseguindo. Bueno, eu creo que é notorio que en Sanxenxo ten unha movida bonita, ten unha movida boa, sobre todo en Porto Novo e tamén na área do Porto Deportivo de Sanxenxo, que nós o que temos que seguir é mantendo, digamos, ese equilibrio entre a diversión. Sí, porque hai unha armonía, non? Entre os veciños de todo o ano que poden descansar e as molestias lóxicas que poden xurdir, non? Nunha noite de troula, non? É que hai pais que me dicen, oye, nós xa marchamos, pero os fillos me obligan a estar aquí máis tempo porque pasa moi ben aquí un fin de semana. E, por tanto, pues, temos que buscar eso tal, e hai xente que está aquí tamén polo ocio nocturno, que eu creo que ten unha calidad moi boa en Sanxenxo. Bueno, o certo é que nestes momentos tamén, non, o sector turístico está como un pouco no punto de mira, falase moito pois de masificación, do impacto que ten o turismo nas vilas, das vivendas de uso turístico, non? E tamén, por exemplo, de concellos como de Santiago, non, que están en pleno debate sobre esas taxas, sobre o turismo, non, para repercutir de forma positiva nas arcas municipais, non, o impacto do turismo. Non sei aquí en Sanxenxo como vedes todo isto, se aínda non chegou este debate aquí ao Concello de Sanxenxo. Eu son unha persona partidaria de ordenar, pero non de prohibir. Eu que estou vendo a que, por exemplo, no tema das vivendas turísticas, o que se quere é prohibir que hai vivendas turísticas. Eu creo que estamos en un mercado libre, estamos en libertad todos, vivindo, pois eso, con estados de dereito. Eu creo que o que hai que facer é que, no caso de Sanxenxo, pois que naceron fai moito tempo moitas familias que viven tamén dos alquileres que facían no seu momento, siguen non facendo, pero ordenadamente digamos, polo reglamento que sacou a Xunta de Galicia para que esas vivendas que son de alquiler por si vivendas de uso turístico, para ter un pouco máis, digamos, regulado. Eso a min pareceme ben. En Sanxenxo hai alrededor de 3.000 vivendas de uso turístico e conviven perfectamente todos, o sea que non... O problema é cando xurden esas vivendas irregulares, non? Claro, non como é o caso aquí de vivendas... Ou cando, por exemplo, nun edificio de 20 vivendas, por exemplo, pois hai 5 de uso turístico, e fan de noite ou mellor unha cousa que non deben de ver, que molestan os demais, chámase, e eso sabe que teñen, digamos, repercusión a nivel de sancións, que os propietarios teñen que ser responsables, senón, pois van a ter un problema. Eu creo que Sanxenxo non ten ningún problema ahora mismo neste momento co tema dos vivendas turísticas. E depois referente á tasa turística que me preguntaba, eu creo que os concellos como Sanxenxo, que vivimos do turismo, pero que estemos todo o necesario que hai que ter, e que costa moitos cartos manter un concello como de Sanxenxo para prestar os servicios que son necesarios, sobre todo en temporada estival. Eu creo que teñen que recibir máis fondos do Estado, neste caso, que nos dá poucos fondos
ter un trato distinto a concellos que non son turísticos, non falo solamente de Sanxenxo. Unha financiación especial, non que dirían en Cataluña, por exemplo. No, xa hai unha financiación especial, pero tens que ter máis de 20.000 habitantes. Claro, sí. Nós de momento non fixemos ninguna campaña, digo eu, cando estou, por exemplo, agora me gustaría que moitas das 11.000 vivendas que son de segunda residencia se empadronasen aquí, porque andamos preto dos 18.000, faltan 2.000 personas que se censaran en Sanxenxo para pasar, digamos, ao club dos concellos turísticos que reciben máis fondos do Estado, pero eu non son partidario de eso de obligar a facer campañas, de implantar esa taxa, cada un ten a libertad, se o quere facer que o faga. O que digo é que debemos de recibir máis fondos do Estado que un concello que non é turístico cos mesmos habitantes. Eu non vou poñer ningún exemplo, pero hai moitos concellos en Galicia de 18.000 habitantes ou de 15.000 habitantes, e resulta que non son turísticos e reciben os mesmos fondos que recibe Sanxenxo. Aquí hai outras necesidades. Claro, hai outras necesidades, solamente en socorrismo gastamos casi 1 millón de euros ao ano, por tanto non é normal de que non teñamos máis axudas do Estado español, e creo que debería ser así, e estou convencido que alcaldes que non son do mesmo signo político que a min que pedirían ao goberno de España que nos den máis cartos. Eu creo que debemos de ir por ese lado, non? E non tanto pola taxa neste momento. O sea, cando fora da taxa, eu creo que é unha cousa que habería que facelo, regulalo por comunidades autónomas, o sea, porque unha persoa cando ven aquí vai, por exemplo, a Praia da Lanzada, non sabe se está no Grobo, se está en Sanxenxo, creo que debería ser un tema como un imposto autonómico, máis que ir en cada concello. Non é un imposto autonómico, senón que estaremos de acordo a facer un reglamento da Xunta, por vamos a facer, non vamos a facer, pero que non ande cada concello pelexando, eu fago, ti non faz, creo eu, non sei, eu creo que Galicia é unha cidade única e, por tanto, deberíamos de entre todos facer o mellor posible para potenciala turísticamente, que se está facendo, pero, bueno, ordenala un pouco, digamos, entre todos e non andar pelexando cada un por o seu lado, non? Bueno, falamos de cousas máis distendidas porque estamos en pleno verán, momento para relaxarse, para desconectar, pero tamén momento para facer un senfín de cousas aquí no Concello de Sanxenxo, porque aquí no municipio teñen en marcha unha amplísima programación de cultura e tamén de lecer organizada polo Concello, pero tamén co apoio, por suposto, de tantísimos colectivos sociais e culturais que tedes aquí no municipio. Presentabades esa proposta, ese programa, non, de lecer deste verán 2024 hai unhas semanas, moitísimas cousas para todas as cidades. Non sei ti que destacarías, alcalde? Pois eu destacaría o bo facer que teñen as asociacións que xunto co Concello, neste caso coa Concellera de Cultura, con Elena Torres, pois estamos cambiando un pouco as cousas a millor, estamos facendo, digamos, un matrimonio entre eses colectivos e o Concello para darlle por diversión ás persoas daqui e tamén ás persoas que nos visitan desde fora, non? Eu creo que vai ser unha cousa que se empeza un pouco máis forte este ano e no futuro vai se consolidar, pero é imposible facer moitas cousas se non tes a xunta de colectivos que desinteresadamente, porque fan porque lles gusta e apoian as súas parroquias ou o Concello, pois fagan este tipo de actividades culturales, deportivas e de todo. Claro, logo para o Concello, pero tamén para as parroquias, porque teñen tamén para os colectivos, porque teñen o apoio do Concello. Claro, teñen o apoio do Concello, pero eu creo que eso ten que ser así, porque nós ao final somos uns simples gestores e eles son os que teñen que, digamos, por non facer as cousas directamente, pero senón involucrarse, non, porque entre todos faremos máis Concello que é o que interesa. Falabas dese matrimonio, non, desa boa relación entre o Concello e as entidades sociais e culturais, pero tamén podes falar de un bo matrimonio, dunha boa relación entre o Concello e, por exemplo, iniciativas privadas. Vénseme á mente o Festival Costa Feira, que tamén é moi importante aquí no Concello de Sanxenxo, non? Viámolo ano pasado cos seus máis e os seus menos nesa primeira edición e agora de novo apostando moi forte por Sanxenxo, non? Bueno, efectivamente, é de agradecer que persoas privadas arriesguen o seu patrimonio para facer un festival como neste caso Costa Feira. É verdade que no parque empresarial, digamos, que é unha zona boa, eles teñen aí un trato con persoas particulares que teñen terreos aí, que colleron parcelas para facer ese festival, e nos temos que agradecer porque sin dar un céntimo, ao contrario, eles pagan ao Concello por as tasas que corresponden, por as licencias que teñen que solicitar, e nos autorizamos, está todo en regla, neste caso, ou está, pero non lle damos un céntimo de nada a facelo ali. Eu creo que nos ven ben a todos, non? E, bueno, eu creo que o parque empresarial debería de incluso algún empresario máis potenciar esa zona de ocio, porque se pode facer. Eu estou visitando outro lugar de España e si se fai,
o ruido cada vez máis sácase da xente do sitio onde está a xente por descansando. Claro, moito mellor ali, que non molesta a prácticamente ninguén. Molesta tamén, pero hai que facer sitios pechados para que non hai esa molestia exterior. Claro, mellor que, por exemplo, aquí na Praza dos Barcos, non? Sí, efectivamente, o sea, eu o que digo é que debe de haber movida, debe de haber nos centros da vilas, cando un sale de cenar e quere tomar pois unha copa, por decirlo así, pois que teña un pafo, un lugar onde ir un pouco, pero hasta unha hora, oi, que poden ser as 4, as 4:30 da mañán, pero a partir de aí creo que non debe estar a diversión tanto onde están a xente dormindo os hoteles, que hai xente que ven a descansar, e tes que, oye, todo eso hai que buscar os puntos de equilibrio, e mire, o que fai a veces un pouco de dano, e o que molesta un pouco a veces, non é tanto nos lugares onde se toma a copa, senón é que as persoas que salen moi tarde deses lugares na calle, pois a veces fan cousas pois que non corresponde. Hai que seguir concienciando a xente, non, que hai que respectar o descanso dos demais. Efectivamente, entonces eso é o que nos costa un pouco máis de traballo pois controlar, pero bueno, afortunadamente estamos facendo, xa non existe prácticamente ningún tipo de botellón en ningún lugar nas vilas de Sanxenxo nin de Portonovo, e cando sai a policía local actúa, que estou moi agradecido rapidamente, pero o que veño dicindo é que as zonas máis de ocio noutro lugar de España estánse facendo fora xa as zonas máis urbanas, máis de onde viene máis xente, non? Bueno, pois se te parece, alcalde, seguimos falando pois desas iniciativas que se están impulsando aquí ao longo deste verano Concello de Sanxenxo. Nos estivemos no Círculo Cultural e Deportivo deste municipio. Ali teña unha estupenda programación, non só deportiva, que tamén, senón tamén relacionada coa cultura e en concreto coa pintura. Están organizando, ou van a organizar, mellor dito, ao longo deste verán ata 5 exposicións, tanto nas súas instalacións, nas instalacións do Círculo, como na Sala Nauta aquí en Sanxenxo. Nos estivemos nesa primeira exposición que acolleron hai uns días nesas instalacións, vímolo ver todo nesta seguinte reportaxe. Hai dúas series de obras, unha serie que se chama Eternas, na que pinto mulleres que son coñecidas e que tamén me inspiran de alguma maneira, non, pola súa forma de ser. A veces son personaxes de ficción, outras veces persoas reais. Despois hai outra serie que é Armonías, que son paisaxes cun estilo moi parecido ao de os fondos das Eternas, pero son paisaxes estilo marino con colores así bastante chamativos. Pintei bastantes mulleres, pero as que trouxen esta exposición son 4 actrices: Jenna Ortega, Uma Thurman, Daryl Hannah e Sigourney Weaver, porque me parecen de distintos momentos mulleres moi interesantes, con a forza e unha enerxía e unha intelixencia que me apetecía amosar. Para a serie Armonías, efectivamente, eu vivo nas Rías Baixas, teño a sorte de vivir cerca do mar, como case todo o mundo por aquí, de alguma maneira. Entón, esos amenceres, esos crepúsculos ofrecen unha gran variedade de cores, e dentro deso eu escollo as cores que non sempre son as máis visibles, pero que están aí de alguna maneira, non? Sempre lle meto bastante potencia á cor, con cores bastante chamativas, e busco armonizalas, dai o título da serie, e aínda que sexan cores que contrastan bastante entre sí. O título da exposición, Andar por casa, é un pouco polo estilo que escollín agora de colgar os cadros, un estilo bastante anárquico, como colgamos nas nosas casas, porque este espacio ten aquel como de salón de casa que me pareceu moi interesante. O que une esas dúas coleccións é, sobre todo, as cores e a forma de tratar, de combinar as cores nos fondos das mulleres que retrato, por un lado, e nas paisaxes marinas. Todo positivo, e o que eu vin tamén, pasan, non sei, 600 ou milleiros de persoas en poucos días por aquí, de todas as idades, ademais, que é unha cousa que me gusta. Hoxe mesmo dixéronme que fixeron unha actividade un día destes na ludoteca que hai para a rapazada, e falaron de artistas, entre eles pois falaron desta exposición e tal, e despois, home, parece que está gustando bastante. Creo que o que chama moitísimo a atención, non?
e os rostros de algunhas das rapazas que están por aquí pois chaman a atención aos ollos que temos aí diante nese cadro, son espectaculares, non? Entonces, pois, é difícil de decir aquí non ven a xente profeso para mirar isto, sino que dentro de todo o ámbito pasas, igual que na sala nauta, pasas a das de paseo, de paso dices, home, vou mirar a ver que hai aí dentro. Aquí xa non hai que ir aí dentro, xa estamos dentro. Levo pintando toda a vida, empecé a facer retratos por encarga con 13 anos e xa empecé daquela a expoñer cerca de onde vivía, lóxicamente. E despois seguín pintando, fixen distintas series, normalmente pinto por series, entonces tiven unha que movín durante, que lle dediquei moitos anos da miña vida, que se chamaba Agropop, que era unha serie con estilo pop, así un pouco nesta onda que utilizo, ¿no? Pero con cores moi chamativas sobre o rural galego, con moitas vacas, moitas tenreiras, tractores, etc. Esa viaxou moito, esas series viaxaron moito por distintos lugares a nivel de España e internacionais, e agora acabo de sacar estas dúas series, Eternas e Armonías, que espero mover tamén bastante, e agora de momento empecé a mover polas Rías Baixas. Bueno, pois nada, aquí continuamos no Verán charlando co alcalde de Sanxenxo. Xa sabes, Telmo, que, bueno, xa para min é case unha tradición cando ves aquí o programa, pois preguntarte por algo de política tamén, para preguntarte por outros temas que normalmente pois non che preguntamos nas roldas de prensa, non? Cando nos vemos no resto do ano, cando nos encontramos contigo nos diferentes actos. Se te parece, arrancamos, bueno, pois prácticamente co último, non? Con ese divorcio entre Vox e o Partido Popular nas distintas comunidades autónomas onde estaban gobernando. Non sei ti como ves todo iso, porque claro, foi toda unha sorpresa para moitos, unha revolución. Non sei se no teu caso como ves ese matrimonio, non? Como dicíamos antes, entre populares e Vox, si te alegras desa ruptura, si nunca se debe producir esa unión. Mira, eu non me vou meter nunha cousa moi importante para min, porque cada persona debe dicir o que pensa. Eu son fillo de emigrantes, fun emigrante tamén, bueno, non emigrante dos normales, porque eu non tuve que traballar fora e tal, dixe algo, pero non así a ese nivel, e, por lo tanto, eu para a emigración todo apoio total. Eu nací sendo fillo de emigrantes e, por lo tanto, amigo meu, nada que dicir desos temas. Pareceme unha cousa que eu creo que foi non sei se un deslizo, unha cousa que tuveron a tal, pero eu non comparto nada desas cousas de vos sobre a emigración, todo o contrario. Bueno, mesmo xa me estás entón respondendo, pero claro, sí que é certo que, bueno, dende a irrupción da ultradereita en España, pois sí que se está falando de outros temas, o que se está, bueno, como escorando todo, non, hacia pois, por exemplo, non, estes temas que relacionados coa chegada de inmigrantes, pois a certas actitudes que non parecen propias, non, dun país como España, non? Fatal, xa estou dicindo que eu non apoio por nada pola condición que dixen, e punto. Miña nai foi emigrante no ano 62 cando marchou a Alemania, para mí eso é sagrado o tema da emigración. Agora ben, miña nai cando marchou a Alemania levou con un contrato de aquí e non veu como se ven aquí. Por lo tanto, se esas persoas, sobre todo do continente africano, que buscan unha mellor salida a todos os problemas que teñen nos seus países, o que digo eu é como vindo aquí tendo falta de mano de obra en tantos sectores, como é posible que o goberno de España neso non faga nada? Por que non se regula cando ve unha persona aquí que poida quedar a traballar aquí e non se faga un contrato e se faciliten rapidamente as cousas, en vez de darlle mantas, darlle alimentos, traerle por un lado para outro, que se lle dé traballo e ben teñen ganas de traballar. Cando tuveron aquí fai uns meses co tema de Sanxenxo, que exemplo deu o Concello de Sanxenxo, pero moitas empresarios de Sanxenxo me chamaron e dicen, oye, a min me falta traballadores, arreglo o tema para dar os papeles de alta que poda quedarse xente aquí, que nós acollémoslo na nosa casa sin problema. Bueno, por eso non se fai nada, porque os titulares son moi bonitos, de prensa e tal, e vir aquí e coller, pero non se pensa, nem a xente cando ven aquí para darlle un posto de traballo, nin tampouco se pensa como se solucionou o tema en orixen, que é onde había que solucionarlo. Pois, bueno, non é un debate que teña que facer eu, iso é de outras alturas da política, pero eu non comparto para nada o que se está facendo co tema de emigración así desta maneira, pero eu apoio completamente a calquer persona que veña de outro país a buscar un lugar mellor para vivir. Dicía eu que vai exemplo de Sanxenxo, a acollida da veciñanza toda, cando eu este grupo del, creo recordar 52 inmigrantes que estiveron aquí no Concello de Sanxenxo e a veciñanza volcada, non? Para axudalos, para darlle roupa e o que fixera falta. O que fixera falta, tuvemos que parar o tema, se non era porque non che deixaban tampouco facer un libremente, porque viña
todo bastante ben coordinado, non? Pero o que quero dicir eu é que eu creo que é un tema que moitos políticos falan bla bla bla, coa boca grande para fazer titulares de prensa, pero resolver non se resolve nada. Entón hai dous temas, os que veñen hai que acollelos ben, como se merecen, e con papeles a facer as cousas que se queden aquí, e se non teñen que darse aquí, que se busque outra solución, pero non desperdigarse que son seres humanos. E despois que hai que actuar nos países de origen, e creo que Europa está fracasando moito neso. Bueno, outro tema, tamén hai un ano, se lembras, falábamos daquela de Puigdemont, do regreso de Puigdemont, da amnistía, dende aquela ata agora, pasou xa un ano, houbo esas eleccións autonómicas en Cataluña, os independentistas perderon a maioría no Parlamento catalán. A pregunta vai un pouco no sentido de se a amnistía ao final non foi tan mala, no sentido de mellorar esa convivencia, esa unidade entre todos os españois, non que era un pouquiño o que defendía o presidente do goberno Pedro Sánchez, que a amnistía servía precisamente pois para mellorar a concordia e a convivencia entre os españois. O resultado é obxectivo, non? O independentismo perdeu a maioría no Parlamento. Para min o presidente do goberno non ten palabra, é un señor que non ten, por lo tanto, non teño que falar de señor, respeto como presidente do goberno porque así debo de facelo, pero o que teño que dicir é que como galego eu non me sinto menos que un catalán e, por lo tanto, esa pantomima que contan da convivencia non é verdade, demostrouse que non é verdade. E a mí o que me preocupa neste caso é España na súa integridade, sobre todo me preocupa Galicia, no caso de que as comunidades autónomas, por exemplo, históricas, que son Galicia, o País Vasco e a Cataluña, non se lle dá o mesmo trato a Galicia que se lle dá ao País Vasco e a Cataluña por parte do Goberno de España. Eu estou en contra completamente deso, estou de acordo co presidente da Xunta, as queixas e protestas que fai sobre ese asunto. E, por tanto, demais é contar milongas aquí e tal, e non estou de acordo para nada o que se está facendo. E do señor Puigdemont, que me preguntou usted ao principio, pois que quere que te diga, se o Tribunal Constitucional acaba de anular un tema tan importante que estábamos todos, e sabémoslo todos, pero como aquí parte que a Grena acaba de anular o tema dos seres en Andalucía, pois que quere que te diga como temos o país, que quere que se fala un malo, se non fala tal, está todo o mundo enfrentado con tal, pero parece que hai que arreglar gracias a ustedes mesmos do medio de comunicación. Acabase de aprobar esta semana o tema da lei, bueno, dos medios, é que dame un pouco a risa xa, porque, bueno, sabe o que había que facer, pero se digo isto parece que é noticia tal. Claro, os medios privados tiñan que, claro, pasa que non se pode, porque desgraciadamente a veces tal, tiñan que apagar as teles, poñeron que realmente se existe, non poñemos, non hai teles, nin hai nada, pero eso non se fai así, entonces, é que, vamos, é que se fixera o Partido Popular o 10% das medidas que toman os señores en Madrid, eu creo que non vou dicir que haber unha guerra civil, non debo dicir eso, pero se vían a calle, ardían as calles, eso estamos de acordo todos, verdad? Pois eu non comparto o que se está facendo con España nestes momentos para nada. Perfecto, pues nada, na última entrevista, xa sabes que cando rematamos a temporada volvemos te convidar seguramente, porque agora, aparte, como estamos arrancando o verán, pues para relaxarnos e deixar estes temas, pois seguramente despois na entrevista en setembro buscarei algunha outra pregunta, porque sempre nos deixas aí algunha reflexión. Pero hai que ter en conta unha cousa que é moi importante que digo isto. As persoas parece que non lles interesa a política porque a idea non vai con eles, pero non se dan conta que as decisións da política dependen despois eles po seu futuro. A política é o todo, non? É o todo. Entón, cando tomas unha decisión, vai te afectar a sanidade, a educación, o propio teu bolsillo polos impostos. Unha persona fixera os números do que paga de impostos desde que sale da casa hasta que volve outra vez a noite a casa, que tal, volveríase loca. Se colla e dice, oye, cada 100 euros que ingreso, canto me levan en tal, volveríase loca en tal. E, por lo tanto, o que quero é que invirtan en escolas, en educación, en sanidade, en seguridade, na policía, na Garda Civil, etcétera, etcétera, que nos den máis cartos aos concellos que necesitamos para que a xente poida vir un pouco mellor e viva considerada, viva relaxada, pero eso non é así. Desgraciadamente non está sendo así. E preocúpame moitísimo como español e como galego, sobre todo. Bueno, pois iso, seguiremos falando da política na entrevista de peche de tempada co alcalde de Sanxenxo, porque ainda nos queda falar de moitos asuntos importantes para este concello no que estivestes a traballar nos últimos meses, comezando por esas obras que se fixeron ademais nun tempo récord no paseo de Silgar, esa creación desa plataforma única. A xente lle chamaba moitísimo a atención, non? Pois da rapidez coa que se executaron outras obras, e dicían, a ver, que pasa no resto das obras, que sempre tardamos tanto aquí en Galicia e en España en que se executen as obras, e no paseo marítimo de Silgar, non sei canto durou o final, alcalde, pero foi unha cousa vista non vista. A verdade foron 13 días, pero vamos a poñer os 15 que é o que tiñamos previsto, tal. Non, pero o que digo eu, foron as obras esas que, dice vostedes, son esas obras que dices, moi críticas ao principio e moi aplaudidas ao final, e o final é o que importa. Claro, ia te preguntar, que resultado está dando?
Pois eu creo que é un resultado positivo, non tuve ninguna crítica máis, tuve crítica a primeira semana porque molestas, pidinlle disculpas a toda a xente, aos locales e tal, pero eu sabía o que estaba facendo perfectamente. Por que? Porque a min esa obra que sacamos e que se empezou a principios de xuño, bueno, empezou o día 30 concretamente de maio, pero que se vexo eu que se termina despois do día 20 de xuño, non empezo en setembro ou en outubro. Pero cando unha empresa me garantiza que acaba antes do 20 de xuño, eu teño que tomar decisións. E creo que tomei a decisión acertada, a pesar das críticas que tuve un principio, pero un político ten que estar para tomar decisións. A veces se equivoca, eu equivoco moitas veces, pero tamén acerto outras moitas, non? En este caso creo que acertamos, por qué? Porque non ten nada que ver o Sanxenxo, a vila de Sanxenxo, de fai un ano co da hora. Bueno, houve xente que veu agora, chegou aquí no mes de xuño, veu en Semana Santa, e alucina, pero non pode ser, isto non é verdad. Un paseo marítimo completamente renovado, como aquel día. Porque era bo, había moitas persoas, eu tiñalle ganas a eso, pero tuvemos problemas primeiro cos permisos, bueno, con moitas cosas que levan, non vou entrar aquí a batalla con os trámites da administración. E foi complicado por moitos motivos, houve moitas eleccións, éramos un ano así un pouco complicado, o presupuesto do Estado, o noso presupuesto do Estado non se aprobou, eso implica outras cousas, bueno, etcétera, etcétera, cos ciudadanos eso non lle interesa tanto. A realidade é a que está, e eso é o que conta. Aí está listo o pase marítimo de Silgar para que vostedes tamén se acheguen ata o Concello de Sanxenxo a comprobar en primeira persoa o resultado deses traballos e desa plataforma única, como tamén comprobaron en primeira persoa os resultados desa transformación de Portonovo, a creación dese bulevar, o alcalde de Sanxenxo, acompañado ademais polo presidente da Xunta nesa visita que fixechedes a ese novo bulevar de Portonovo hai uns días. Que destacarías desa transformación, desa PO, o seu paso por... Eu non vou destacar o que ve todos os veciños que destaquen eles, eu destaco o que hai debaixo desa obra, o que se cambiou de tuberías, de saneamento, de abastecemento, de todas as instalacións que teñen que van soterradas, e que non se ve destacaría todo eso. E por de arriba non teño que destacar eu, se os veciños ven o que hai neses 900 metros, a carretera famosa da Lanzada que atravesa a vila de Portonovo, pois todo o mundo pode comprar como quedou, non? Bueno, e outro dos proxectos que podemos dicir dito e feito foi a creación desas liñas de autobuses que están en marcha agora mesmo este verán aquí en Sanxenxo. Temos dúas liñas circulares e tamén un servizo de lanzadeira dende o polígono de Nantes. Contanos un pouquiño, bueno, pues como está funcionando, si os usuarios están contentos co servizo, si está realmente funcionando estas liñas. Bueno, eu estou contento co funcionamento, estou máis contento coas dúas liñas circulares que o que é a lanzadera, que a verdade non está dando o resultado esperado ao principio. Estamos agora mirando, si para principios de agosto lle damos un cambio, a ver como podemos mellorala, porque hai que ter en conta que é a primeira vez. Pero mira, estuve o martes pasado cunhas persoas que estaban aquí de Salamanca nun hotel ali en Vilalonga, nun Novo Astor concretamente, entonces me dicían que maravilla que lles pasa por diante o bus e ahora collen e van á praia, tal, o sea, pois é unha satisfacción, porque é un bus que ten varios obxectivos: darlle servicio aos traballadores que vayan a traballar Sanxenxo na hostelería, que non teñan que traer o coche hasta aquí e que poidan subir a ese circular, e tamén as persoas que se acercan a facer unha gestión ou van á praia, non? E que sean en dúas direccións distintas, venos moi ben. O lanzadera non está funcionando tan ben, porque hoy a xente busca de chegar co coche a máis cerca, ao mesmo tempo... Seguramente moitos aínda non se enteraron, non? De que temos esa opción de deixar o coche no polígono de Nantes e vir comodamente no autobús ata o centro, non? É moi práctico, eso sí, pero bueno, temos unha cultura que nos leva a levar co coche sempre se podemos chegar hasta o lado da cama, entendes? Eu entendo todo eso, pero entendo tamén de que debemos de desatascar Sanxenxo de coches e de empezar, pensar un pouco no medio ambiente, pensar no tal, e pasear un pouco tamén pola vila, porque Sanxenxo non é solamente a praia de Silgar nin o Porto Deportivo, non? E eso está dando un resultado non tan bo como me gustaría, e temos que tomar medidas tal, pero bueno, por ano que ven vamos a seguir igual cos circulares, tamén coa lanzadera, pero seguramente cambian algunhas cousas, pero eso é normal, cando toma la fase a primeira vez, pois hai que mellorar as cousas. Bueno, un servizo que vai estar disponible ata o 8 de setembro, daquela, cando pois xa esteamos entrados nese mes de setembro, pois faremos balance desas novas liñas de transporte aquí no Concello de Sanxenxo, tamén de moitas outras cousas, sobre todo de como foi este verán neste Concello de Sanxenxo. Teremos aquí de novo connosco o alcalde deste municipio, pois para preguntarlle todo iso e moito máis. Agora temos que deixar aquí, alcalde, foi como sempre un placer, e xa sabes cal é o ritual final das entrevistas no verán, brindar como sempre con Martín Codax. Moitísimas grazas. A ustedes. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Codax,
Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Aquí seguimos no Verán. Imos de contado ata o Concello de Meis porque a localidade viviu unha nova edición da súa Festa dos Callos dentro da programación das festas do San Bieito. Ali houbo de todo, comezando por centos e centos de racións deste manxar e tamén música para todos os gustos, con Guadi Galego como prato forte. Ademais tamén moitísimas actividades paralelas, comezando por un torneo interparroquial de fútbol, a xa clásica BTT dos Callos, ou tamén como novidade deste ano unha mini BTT. Bueno, Dani, estamos aquí no Mosteiro. Galicia está chea de festas gastronómicas, xa sabemos, non? E aquí hoxe é a festa dos callos. Así que imos a probar os callos e imos a ver porque hai un ambientazo. Así que imos a ver que festa hai e vámoslo contar. Veña, ata ahora. Están riquísimos. Están riquísimos. E o viño que tal? O viño, como é con gaseosa, non encontra moito sabor, pero bueno, está ben todo. Para baixar os callos queda ben. Sí, queda ben. Aí casi cabou todo xa. Eu casi, quedou os huesos só. E aí quedan os garbanzos. Os garbanzos non están bons, non están duros. Están bons. O callo está moi ben. Eu nunca comín callos, e viñi esta festa a comelos porque non sabía que existían. Pero ahora doume de conta que sí hai callos. Yo soy de Ucrania. Ah, de Ucrania. Pero aquí llevo, no sé, o mejor 5 años viniendo para tomar este callito tan rico. Bueno, ¿qué? ¿De dónde vimos? De Zaragoza. ¿De Zaragoza? Sí. A propósito, comer los callos. A propósito, sí. A ver a la familia. Viñemos fai moitos anos e ahora repetimos este ano outra vez. Pues está bo día para ir comer callos. Perfecto día para os callos, hoxe. Nada, que vos presten porque teñen unha pintaza que teñen pintaza, además, mulen ben. Sí. De momento ainda non nos fun a buscar. Ainda non fixo buscar? Ainda non fun. Pois a cola é grande, ten cuidado. Ainda estou esperando a que chegue o resto da xente para ir a buscarlos. Cacho platazo de callos, A verdad que sí, Oh, qué pintaza ten eso, A verdad que cuidado, Mira, do Salvaterra de Miño viñeron a buscarle, Ai, non. Pa que vexas, Que tal estaban vos? Buenísimo. Sí. Muy bueno. Recomendarías a xente que viñera po ano? Sí. E que tal estaban os callos, Fenomenal. E o viño? Mejor. Ajo a cos callos. É que teño 2 rapaces pequenos, ven por aí atrás o viño. Ah, bueno, porque dejo eso aquí... Este para disimular, disimular. Vale, porque senón santa mal eso. Home, claro, eso pode facer aí un estrago. Fixeron sobre 2.500, contábamos. 500? Contábamos. Pero eu creo que temos máis, E xente moita máis. E hai platos para todos? Vamos a ver se nos chega. Salimos na casa, puñemos a camisa, collemos o instrumento, veña, xa vimos facendo por aí un pasacalle, xa animando toda a parroquia por aí. E desde que hora estades? De las 11 da mañán. Hasta 6 e pico, por aí, que depois hai concierto, que está a 7 de Guadi Galego. Bueno, contádenos un pouquiño como foi a BTT esta. Moi ben. Moi dura? Non, lévase ben, indo a modo lévase ben. Ah, foche de Samodiño, non? Claro. Viñamos tomar os callos. Ah, había que facer un hueco para os callos, o xusto? Todo perfecto. O deporte xusto con callos. Pois xustiño, non vimos forzar, No. Moi ben, moi ben. Pues nada, disfrutar dos callos. Bueno, festas do San Bieito no Concello de Meis e tamén, por suposto, a Romaría do San Benitiño de Lérez en Pontevedra. E malia a chuvia durante toda a xornada foron centos os devotos que se achegaron ata o mosteiro. Moitos deles aproveitaron para pedirlle ao santo para sanar os seus males da pel. Diz que é especialmente milagreiro o seu aceite que é moi bo para currar as verrugas. O aceite, como manda a tradición, queimase na lámpada dese mosteiro e logo envásase para ofrecerlle aos fieis que asisten ás distintas misas que se celebran ao longo de todo o día.
Máis alá da parte relixiosa, a Romaría do San Benitiño de Lérez complétase con outras propostas gastronómicas e, por suposto, festivas. Durante toda esta xornada houbo varios pasacalles e distintas actuacións musicais. A derradeira foi pola noite cunha verbena a cargo do grupo M3 Show. E tampouco nos quixemos perder aquí no Verán as Olimpíadas da Aldea no concello de Valga. A praia fluvial de Vilarello foi escenario onde se desenvolveron os distintos retos que compoñen esta iniciativa das Olimpíadas de Aldea. Os grupos de mozos e mozas tiveronse que enfrontar a 6 probas diferentes: brilé, fútbol, carreira de sacos, turrasoga, carreira de carretillas e unha xincana. Na edición deste ano, o equipo de Senín resultou o campeón absoluto destas Olimpíadas. Das 6 competicións fixéronse con 3 ouros nas carreiras de sacos e carretillas e no turrasoga. Tamén acadou a medalla de prata no Mundialito de Fútbol. Así e todo, o equipo de Pontevalga puxolle as cousas ben difíciles. Acadou outras 3 medallas de ouro no brilé, no fútbol e na xincana final. Tamén entraron no medalleiro os grupos da Avenida da Coruña e a Devesa. O premio á deportividade foi para Cerneira e Vilarello. En total, repartíronse 1.800 euros en premios nunha cita que serve para fomentar a actividade deportiva e, por suposto, os vínculos entre a mocidade dos distintos núcleos do concello de Valga. Bueno, noso seguinte convidado ven de Ribeira, el deixou no todo para perseguir o seu soño. De Percebeiro podemos dicir a asesor de imaxe ou influencer. Chamase Víctor Oujo, que é o mesmo Biman Style. Que tal? Moi boas? Moi boas. Pois nada, benvido ao Verán. Imos falar contigo uns minutiños para coñecerte tamén un pouquiño máis. Polo que sei, de sempre che gustou o mundo da moda, pero o certo é que primeiro traballaches, como dicía agora eu na presentación, de Percebeiro en Aguiño, no concello de Ribeira. Contanos antes de nada, antes de falar deste cambio de vida que dicía eu, pois como foi iso de meterse no mundo do mar, como arrancaches nese sector, ademais, ni máis ni menos de Percebeiro, que é un oficio ben duro, non? Sí, pois é que é unha empresa familiar de hai moitos anos. Xa meu avó traballaba no mar, miña avoa, despois meus tíos e meu pai, claro, pois entonces eu, pois... Claro, era o propio, non? Era o propio de ir ao mar, era o que... Por lo menos probar como era. Claro, e que tal foi esa experiencia? Non sei, gustabache, non te gustaba? Pois a verdade é que me gustaba moito, sí que ten os seus aquiles, como todo mundo sabe, pero botei como 10 anos traballando. 10 anos? Sí, estuve 10 anos traballando no sector do mar. Toda unha experiencia e supoño que nos podías confirmar, non, da dureza dese traballo, non? Sí, moi duro. Que pasa? A ver, no verán quizás é máis tranquiliño, pero no verán xa sabemos, 2 mesiños como moito. Claro, pero logo peta o mar, non? O resto do ano é casi inverno no mar, sí. Bueno, pero certo que ti tiñas aí esa espiña no corazón, porque xa de sempre, non, como dicía eu, gustábache o mundo da moda, ainda que traballases de Percebeiro durante 10 anos, ni máis ni menos, ese gusanillo, non, polo tema da moda seguía aí, non? Sí, de feito, cada vez que salía ou tal, xa traballando no mar, pois dicía máis xente que non se podía creer que fose Percebeiro ou que estuvese traballando no mar, non? Como vestía e tal. Pois, a raíz de eso, pois, fume pensando e, pois, metíme a... Claro, porque todo o mundo ten esa imaxe, non? Pois Percebeiro, pois claro, normalmente pois non solemos ver a un Percebeiro pois vestido así de guapo e elegante, non? Entón, claro, a xente sorprendíase, non, de que traballases de Percebeiro, non? Bueno, e como foi ese paso, non? Porque ao final foi un cambio radical, deixar o mundo do mar, deixar todo aquilo para dedicarte a isto, ao que realmente che gusta, non? Como foi ese proceso de dicir, bueno, vou deixar isto, xa levo 10 anos, para pasar ao seguinte reto? Claro, isto é como a miña máis paixón que tiña, era isto. Pois foi pouquiño a pouco, dixenlle a meu pai e tal, conversino na casa, e dixeronme adiante, meu fillo, ti se o ves claro, eu tamén che vou apoiar. E foi pois pouquiño a pouco, estudei, e despois metime tamén as redes sociais, e foi. A verdade é que moi ben para a miña sorpresa. Sí, pero claro, certo é que cando estás pois
pois, con tantos anos de as túas costas traballando non, pois, no mar, e facer ese cambio, dicir, bueno, pois vou non deixar todo, vou arriscar, sempre dá non moito que pensar e tamén algo de vertixe, algo de medo tamén. Sí, a verdade é que sí, algo de medo sempre tes porque como que é algo novo, e diste como vou encaixar ou vou atopar algo de como traballar de isto, pero sempre fui moi botado para diante e me daba igual o que a xente dixera, eu avante. Bueno, comezaches entón esa formación como asesor de imaxe e ao tempo, xa comentabas ti agora, que eraches esas redes sociais, non sei, claro, xa decías ti, a túa sorpresa, non, ao ter ese apoio tan grande que estás tendo, porque ademais creo que non levas ningún ano, non, se non me equivoco, coas redes sociais, e o apoio está sendo estupendo, non? Sí, a verdade é que sí, levo, creo que ahora 4 meses fan, o apoio foi inmenso. A ver que pasa, que tamén a comunidade galega é moi, sabes, moi familiar e todos nos apoiamos moito. E a xente gustalle moito como transmito, como falo, como enseño a roupa e o meu estilo, pois moita aceptación, a verdade. E nos teus perfis te identificaste como asesor de imaxe. Non sei como levas iso de que te chamen influencer, se non te gusta identificar o tema de influencer con asesor de imaxe ou se podemos permitirnos esa licencia. Eu non teño problema, a mí que me chamen como queiran. Que te chamen, pero que te chamen. Sí, a mí non, de verdade que me dá igual, non son de moitas etiquetas, pero influencer ou como se, a mí dame igual. Bueno, se te parecimos agora con algunhas das claves, digamos, da túa filosofía como asesor de imaxe, a primeira, non? As cuestións que estiven investigando nas súas redes sociais, a primeira cuestión que temos que reflexionar é que a roupa non ten ou non debería ter ningún tipo de xénero, non? A roupa é. Exacto, a roupa simplemente son uns trapiños que se poñen e listo. Probar que che queden ou que che favorezcan ou que che gusten simplemente, ti veste no espello con eles postos e quédame ben, pois avante. Cómpralo e usalo, realmente. Claro, porque no teu armario, por exemplo, podemos atopar moitas prendas que supoño que atoparías na sección que considerada como roupa de muller, non? É dicir, que mercas tamén rompendo non hai esa barreira que hai nas tendas entre sección home e sección muller. Non hai fronteira aí nese caso, non? De feito, agora mesmo vou antes á sección de muller porque hai máis variedade, mellores prezos, non sei, hai moitas máis cousas máis guais, non sei, eu simplemente... Sí, porque tamén é certo, non, que na sección de muller o que te dices, hai como máis variedade, máis onde elixir, parece que na sección de homes é como todo un pouco máis encorsetado, non? Sí, é un pouco como, como máis clásico, non sei como definilo, pero sí, ese é o tema, sí. Bueno, imos coa segunda clave, reivindicas a saia e os vestidos como pezas de roupa tamén para os homes. Por que crees, polo tanto, que os homes deberíamos levar tamén un vestido ou unha saia? Exacto, tamén é cuestión de probar e que che quede ben, que te sintas ben. Eu creo que o máis importante tamén é saber que podes levar, en plan, a nivel da cabeza, sentirse pois forte, non pensar no que van a dicir os demais. Eu creo que eso sería o principal, non ter en conta as valoracións ajenas, sabes? Porque hai moita xente que por moito que lle digas nunca vai a entenderlo. Así que é mellor pasar, cada un polo seu lado, e deixame en paz e listo, sabes? E isto é o que queiras. Claro, porque hai moita xente que diría, bueno, pois a mí non me importaría, non, podo dicirlo eu, a mí non me importaría poñer unha saia, pero claro, baixar, imagínate, pois a tomar algo a ribeira, non? Claro, hai que estar preparado, non, para, pois quizáis escoitar comentarios de todo tipo. A ver, tanto comentarios, igual non, pero sí que miradas que che estén a mirar constantemente, eso é o que vai a pasar sin dudalo, vamos, que che estén a mirar sin parar. Pero bueno, a mí, xa che digo, a mí dame igual, eu vou moi cómodo, moi confiado sempre, entón... Tamén haberá moitos homes que teñen tamén como prexuízo, non? De dicir, levar unha saia, faite menos home, que tamén é, non? Sí, eso é o típico que che din xa, bueno, é por redes sociais, pois que hai de todo, pois a min caime moitísimo hate deso, pero a mí dame igual, sabes, eu oídos sordos. Bueno, imos coa terceira clave, ademais vano ver agora en canto lle pinchen o plano, o sombreiro é un complemento indispensable no teu día a día, non? Sí, de feito, moi poucas veces saio sin o sombreiro, moi poucas veces, o sombreiro é desde hai moito tempo, a verdade, recordo de que empezo a usar sombreiros, é que me gustan, me quedan ben. Como estou así rapado, pois dame igual o dos peinados e todo, non me... Claro, tamén te despreocupas, non de para onde vai o tupé, para este lado ou para outro. Pero sí que é certo que a min pasa, non, cando poño, que poucas veces poño o sombreiro, pero sí que é certo que me dá a sensación de que me queda mal, de que non todos os corpos, non todas as cabezas valen para o sombreiro. A ver se me convences
polo menos no meu caso, de que teño que poñer sombreiro porque me vai quedar ben, porque eu cada vez que o poño, aparte agora no verán, por exemplo, que sí que pois adoito poñerlo cando vou á praia ou por aí e tal, e digo, eu estou raro, véxome raro. A ver, hai moito tipo de sombreiros tamén, e non salen só os sombreiros, tamén hai boinas, hai gorras, é cuestión de ir probando e mira o que máis che favorezca. Obviamente non lle vas a poñer un sombreiro a unha persona que nunca se vai a sentir cómodo con ele, por moito que lle poñas, e tamén sí que é verdade que algunhas cabezas pois non lle favorece moito o sombreiro, pois igual é mellor poñer outro tipo de complemento na cabeza, un paño ou calquer tipo. Teño que probar a ver, claro, que me quedo que hoxe en día hai moitas modas dese tipo. Bueno, e a última das claves, bueno, hoxe non me vas dar moita razón porque hoxe ves todo de branco, vas aí empatenado de branco, pero outra das claves, das recomendacións que adoitas facernos nas túas redes sociais e nos teus contidos é que hai que xogar moito coa cor e que a cor é vida, non? Sí. Eso sí, eu sí que intento que cada un utilice un color que lle vai ben co seu tono de piel ou acorde ao día, ou se igual ir de negro non era o máis apropiado, ese tipo de cousas, pero sí que intento pois eso, xogar con cores, pero máximo 3, o que digo nos vídeos. Para min, creo que máis de 3 é un pouco saturar o... Bueno, zapato azul, pantalón medio marrón, medio tal, camiseta verde, bien, non me pasei do límite. E ti hoxe, por que escolliches vir todo de branco? A ver, cal foi ese proceso de tomar esa decisión de decir, pois para vir ao verán, ten que ser todo de branco? Sí, ademais, como veña tamén un poquinho aquí á tele, pois dixen, pois vou a destacar un poquinho tamén, non? Pero sí, todo blanco, porque o sol que fai é estupendo. Sí que teño, sabes, algún detalle como o pañuelo, ou os zapatos e o cinto do mesmo color, ou así, sí. Bueno, e a última cuestión tamén que quería comentarche, o tema peiteado, xa decíamos, no teu caso non tes problema ningún, porque estás co pelo rapado, e xa teño aí os meus máis e os meus menos, tema peiteados, tema maquillaxe tamén nos homes, nas mulleres, bueno, contanos un pouquiño como vesti todo iso, non? Da cosmética, dos peiteados, que nos podes contar ou cal é a túa visión de todo isto? Pois eu a maquillaxe tamén a recomendo en homes, porque hai moita xente pois que non se atreve. Eu pouquiño a pouco vas probando, eu utilizo a veces pois algún lápiz no lagrimal dos ollos, corrector para as olleiras, a veces tamén para o sol tamén utilizo unha BB cream para que dar un poquinho de color e protección. 4 cousiñas, tampouco non vas a poñer a unha persona que nunca se maquillou, pois aí que se encha de potingues porque non ten sentido. Nin o vai a facer, nin se vai sentir cómodo, vamos. Sí que é certo, non? Que, por exemplo, pois, claro, a min que me teñen que maquillar a diario para poder sair na tele, claro, vas collendo costume e despois os días que non te maquillas cando vas a un evento ou cando vas, que sei, a unha boda ou algo así, pois claro, dis, claro, se me maquillase como me maquillo na tele, pois estas olleiras que teño, pois non se me verían tanto, non? É dicir, claro, pois podemos empezar tamén a botar algo, non? Sí, claro, porque ademais que é moi sinxelo, sabes? É unha cuestión de probar un día e veste mellor. Queres que non tapas as ojeras de que non dormistes moi ben ou que se eso é... No, claro, no meu caso xa son crónicas, podo dormir 15 horas que sigo tendo aí. Claro, é que é o que se suele facer, non? Corregir esas ojeras, porque a veces sí que poden ser un pouquiño molestas ou feas, sabes? Claro, como no caso da tele, que tamén cando, por exemplo, imos facer unha sesión de fotos, o tema dos brillos, non? Aí tamén nos pode axudar moito a que o resultado xa non só en persoa, que tamén queda ben, pero sí que o resultado de imaxe, de fotografía, pois sexa moitísimo mellor, non? Entón aí tamén pois facemos ese convite a mulleres e homes pois que xoguen tamén e que vayan mercando e probando a ver con que se atopan cómodos, non? Exacto, sí, simplemente ir probando. Eso sí, se nunca te maquillaches, é mellor que vayas empezando pouquinho a pouco, sabes? É listo, é cuestión de pouquinho a pouco. Bueno, pois imos agora a unha parte importante do programa da entrevista, porque claro, eu que convidase a este home a vir aquí ao programa, pois tiña un interese oculto, porque eu, claro, quería aproveitar a súa visita pois para que me dé consellos e tamén pois para que me diga un pouquiño que tal atino eu en canto a imaxe, en canto a estilismo. Entón, o primeiro, pois unha valoración de como ves se este estilismo, por exemplo, para un programa como é o caso, para un programa de Canal Rías Baixas como é o Verán, pois é un estilismo axeitado ou se lle teño que dar unha volta a todo isto. A min é verdad que os colores que levas encantanme, porque eu tamén sou moi fan dos verdes e dos marróns así dese tono, así que eu, pois, douche unha moi boa nota. O que sí que igual cambiaría o tipo de rayas por verticais,
porque é un, pues, queiras que non sempre se busca esa altura aí visual un pouquiño máis. É dicir, dito de outro xeito, para as persoas que medimos en torno a un 70, é recomendable ter as liñas verticais porque te estilizan e parece que tes como máis altura. Sí, como que che fai un pouquiño máis de altura, sí. Pero pouco máis que engadir. Bueno, outros factores que teñas ti en conta, non? Cando, agora que fixeches o repaso de arriba a baixo, non eses factores que tes en conta para dicir, pois, non, como decías antes, non, o color é apropiado ou non apropiado, por exemplo, co tipo da pel, non? Quen estea máis moreno lle pode quedar mellor unha cor e, por exemplo, aquelas persoas que teñan pois un poquinho a pel máis branca, pois hai cores que lle quedan mal, non? Sí, sin dudalo. E de feito ti acertaches con ese color porque o color é ideal. Sí, depende, eso tamén habría que mirar, que tamén hai que facer un estudio, a típica test de color, probando diferentes panos, como sinte a pel, como que as túas marcas faciais características si che resaltan, si non, se as queres resaltar, si non. Hai moitos factores, de feito, co tema da cor, a cor é un mundo, a verdade. Non, ainda que cada caso sexa particular, pero, bueno, para darnos aí un pequeno consello para as persoas morenas e para as persoas de pel máis branca, para as morenas, a ver. Mira, morenas que somos aquí nesta zona do país, pois, en Galicia, pois solemos ser todos de tonos cálidos. Entonces, pois, o que uso sempre é o que é beises, verdes, tamén marróns, que máis podemos poñer? O azul de mar, non? Sí, ese verdoso, non? Que, por exemplo, a mí que me gusta moito, como me queda. É moi boa cor, sí, o rojo tamén suele quedar ben, sí, a verdade que ese tipo de cores son moi boas. E agora, para esas persoas que, aínda que se poñan 17 horas aí na praia de Silgar, siguen brancas, que cor lle podemos recomendar? A mí, para as persoas que teñen así o tono clariño, encántame o vermello. O vermello é un color que lle favorece moitísimo e a mí me encántame. Logo podemos tirar por colores que se lle chaman tonalidades frías, pois os rosas pasteles, colores pastel, azul ese que tes nos tenis, perdón. Por exemplo, pode ser un tipo outro tono chulo. Que máis? Pois colores fríos, basicamente, morados, sí. Bueno, morado pode estar aí, colores pastéis, tonos pastéis, clariños, sí. Bueno, pois tomamos nota, primeiras recomendacións que temos aquí no Verán, tamén podemos seguir consultando, dándolle a like e seguindo, non, aos contidos que ofrecen as súas redes sociais. Tamén che quería preguntar, non, porque isto da moda, pois vai por moda, nunca mellor dito, e cada verán, cada tempada, pois hai algunha tendencia, non, que sexa unha cuestión de decir, pois isto é o que se lega e todo o mundo, non, pois no seu momento os pantalóns pitillos que nos quedaban aquí que afogaban as pernas, despois as campás ou patas de elefante. Bueno, agora mesmo, ti que dirías que, pois digamos, a tendencia deste verán de 2024? A tendencia é, non sei se te fixaches nos shorts, que son pantalóns cortos por debaixo das rodillas. O sea, como un pantalón pirata que daqueles cando éramos rapaces. Sí, exacto, que non me gustan nadiña, pero bueno, esa está de moda, é o que hai. É o que hai, é a moda. Logo, obviamente, levase moito pantalóns oversize abaixo, pois cambia o tema de que a moda cambia en si levase uns anos apretado, logo cámbiase a máis fluxo, simplemente, vai sendo así cíclico a moda. Que o pitillo que xa pasou a historia vai acabar volvendo no ano 2028, quizáis unha cousa así. Exacto, que pasa tamén, canto máis tempo estea unha moda, máis tempo tardará en volver, non? Claro. O tema dos pantalóns apretados, pois levaba moito tempo. Sí, levaba, sí. Entonces agora sí que eu supoño que tardará un pouquiño en volver. Bueno, volvendo ao tema das túas redes sociais, nos decías, acabas prácticamente de abrir eses perfis nas túas redes sociais, pero claro, atención, este home está rolando xa case os 13.000 seguidores, decías en 4 meses, non? Apenas 4 meses, 13.000 seguidores aí da noite para a mañá. Non sei se agardabas pois unha resposta tan boísima, non? Podemos dicir, en tan só, nada, cuestión de meses. Para nada, de verdad. Eu sí que iba confiado que podría, sabes, gustar o meu contido e tal, porque son simpático, é máis modín, pero este nivel na miña vida pensaría, xa che digo, mi madre, que é unha locura. E ademais que me paran pola calle, me coñecen, sabes? Iso para mí era impensable. Claro, que ter 13.000 seguidores, parece decir 13.000 seguidores, é que son moitos seguidores, ter 13.000 seguidores nas redes sociais, e medrando porque, como dicimos, só leva uns meses, non, en todo este mundo, e entón pois aí medrando, e claro, para medrar pois tamén hai que ofrecer contidos que interesen á xente. Contanos un poquinho, non, porque temos varios contidos que vas creando, non, probando roupa, visitando tendas. Contanos un pouquiño que diferencia
diferentes contidos lles ofreces aos teus seguidores? A verdade é que enseño moitas cousas, gústame de todo, como a asesoría de imaxe engloba moitísimas cousas, pois enseño dende maquillaxes, limpiezas faciais, tipos de prendas, enseño tendas, enseño tamén tips, tamén fago algunha broma típica de Galicia, iso tamén non cabe duda, e iso, e despois tamén intento romper eses estereotipos de probar saias, probar vestidos, probar pantalóns con leopardo, cousas así máis, pois que non están tan vistas, non? E todo con ese humor galego dándolle. Xa che dicir eu, non? Que sen perder o humor, se perder a naturalidade, que tamén é a clave do éxito a hora de comunicar ou de transmitir algo, e ademais sen perder o galego de aguiño, e falando con total normalidade, pois co teu seseo, coa túa geada, e tamén cautivando o público, non? A través do noso idioma, non? Exacto, falo o gallego que me enseñou o meu abuelo. Ti, o meu abuelo dicía atrás e eu igual, entonces eso. E ademais é como sempre falei, entonces é como mellor me sei explicar. Se o fixera en outro idioma, en castelán, por exemplo, non me saldría tan simpático porque non estou tan acostumbrado a usalo, vamos. Bueno, e falamos tamén, claro, de cara ao futuro, levas pouco tempo, non, con isto das redes sociais, pero en canto a plans de futuro, cara, onde che gustaría seguir camiñando? Obviamente, sí, quero seguir con isto, pero sí que me molaría o tema moito de, pois, o tema de eventos, a creación de algún evento, seguir o tema de intentar axudar a xente con asesorías, levándoos a tendas, axudarlle a comprar. Eu creo que eso sería, máis ben, eso, o tema dos eventos sí que é un tema que me gustaría tocar. Sí. De momento de volver ao mar e compaxinar as dúas cousas, deixámoslo aparcado, non a tempada. A verdade é que eu creo que non se podría... A ver, forzando moito e dando moitas, pero que son moitas horas, a verdade, se queres... O tema das redes sociais require moito tempo. Bueno, pois nos de contado imos ir ata Rianxo, ali acaban de celebrar o festival Vila do Mar, máis alá dos muros, unha iniciativa que enche esa vila rianxeira pois de murais fermosísimos de grandes dimensións, inspirados ademais na paisaxe da contorna. Na edición deste ano participaron 4 muralistas que deixaron a súa pegada en varios puntos dese municipio, especialmente na contorna de Tanxil. Vemos de contado esa reportaxe. Antes, Víctor, se te parece, pois lembramos as túas contas para todas aquelas persoas que non te sigan, pois que lle den agora mesmo a seguir. Lembramos o teu perfil, chámase? Biman Style en todas as redes sociais. Eu son Víctor Manuel. Pois quedamos con iso e rematamos pois con outra cousa que tamén está de moda e que nunca pasa de moda, como é o viño de Martín Codax. Víctor, moitísimas grazas por vir ao programa. A vos, gracias por invitarme. Comezou no 2018 con unha obra propia miña e de Lara Torres, que fomos os que iniciamos aí o proxecto en Rianxo a través da Asociación Cultural Ondiñas Mainas, e dentro desa asociación pois hai un equipo de traballo no cual estou, que se chama Vila do Mar, e Vila do Mar fai o festival máis alá dos muros. Nos o que buscamos son espacios interesantes para o traballo dos artistas. A idea non é tanto buscar espacios que estén degradados e decoralos e arreglalos de forma ca pintura, senón buscar crear unha galería de obras galegas, porque facemos moito énfasis no muralismo galego porque hai unha escena moi potente e creemos que hai que visibilizar. Son 4 artistas, Tui Mausen de Santiago pero residentes en Barcelona, Maz de Sober, o sea, de Vigo pero residente en Sober, Mondevane de Ourense e Paula Delfín de Cidade de México. Cando nos chamaron de aquí do Vila do Mar, do festival, xa nos dixeron a localización é aquí moi preto da praia de Tanxil, e bueno, pensamos que o mellor era como representar aí como unha escena de praia, e ao final é unha representación dunha rapaza, tamén bastante veraniego a estética, ten unha sombrilla detrás, bueno, tamén os tonos da cara, non, así como roxizos e tal, e bueno, queríamos representar un pouco eso, a praia,
un pouco a zona de Rianxo. Casi todo empeza así con un dibuixo a lápiz, nos case sempre traballamos así, con un dibuixo a lápiz, e despois vimos a localización, o mural, e encaixamos o debuxo. Pois a temática é libre total, porque nós o que facemos é escoller aos artistas por traxectoria e por portafolio, son xente que teñen ampla traxectoria no ámbito, no muralismo. Intentamos que se inspiren un pouco na vila e que o disfruten, sobre todo, non? Porque se nota moito cando alguén está traballando cómodo e ten tempo e, bueno, está en unhas boas condicións. Están concentrados aquí en Tanxil, hai dous, un pouco máis arriba en Fincheira hai outro, e o demás está en Fachán, na recta de Fachán, que aquí os de Rianxo conocerán ben, pero, bueno, se ven alguén de fora de Rianxo, pois tamén que se acheguen por ali. Se non me equivoco, anda cerca dos 20, están bastante repartidos, non sempre foron tan concentrados aquí en Tanxil, hai en Araño, hai en Isorna, hai en Campo Maneiro, Lidia Cao pintou ano pasado en Campo Maneiro. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo. Pois seguimos no Verán Verán, imos agora como non coa nosa axenda de eventos, comezando en Noia, onde xa celebran unha nova edición da súa feira medieval. O evento celebra este ano o seu 25 aniversario cunha programación que xa está en marcha e que se vai prolongar ata este vindeiro domingo, día 21. A proposta inclúe un mercado medieval con 170 postos, o desfile de fachos conmemorando o Portus Apóstoli, os concertos no Tapal e no Curro e as exhibicións e torneos de cabaleiros. Unha das novidades deste ano é un desfile infantil que se celebrou este xoves e que resultou todo un éxito. Festas do Santiaguiño no Concello de Outes. Veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar, veño de bailar morena, veño de bailar. A programación arranca o mércores 24 de xullo cun concerto tributo aos clásicos do rock da man de Andrés Balado. Esa noite, verbena tamén coa orquestra La Oca Band. Xa no día grande, o 25 de xullo, actos relixiosos e distintas propostas musicais ao longo de toda a xornada, rematando coa actuación do grupo Origen. Tomen nota tamén das actividades do venres, entre as que destacamos o concerto de Xurxo Fernández e tamén a actuación destes que estamos a ver, o grupo de Ninjures. O sábado 27, máis música, e o domingo distintos eventos, entre os que destacamos a sardiñada de fin de festa. Para tocar o pandeiro, viva quen o ten na man, para bailar veño eu, para bailar veño eu, para bailar veño eu. E cita con Camela no Concello do Grove. O dúo madrileño actuará na véspera do Santiago, día 24, no marco do Festival Son do Mar. Esta actuación forma parte da súa xira co gallo do 30 aniversario da banda. 3 décadas que levan xa Dioni e Ángeles en riba do escenario, consagrados como a banda de tecnorumba máis popular de España. O concerto vai ser na Cala Raeiros a partir das 9:30 da noite e as entradas teñen un prezo de 21 euros. Seguiremos atentos tamén a este festival, a esta programación que nos ofrecen no Grove co Festival Son do Mar, que traerá en total 12 actuacións á Vila Meca ata o mes de setembro e que arrancaba, xa saben, a finais de xuño co concerto de Manu Chao.
nada, aquí seguimos no Verán Verán. Había xa moito tempo que tiña ganas de que viñese Susana Sampedro, a actriz Susana Sampedro, a este programa, pero é que despois de gañar o mestre Mateo, convidala era xa unha auténtica obriga. Susana, que tal? Moi boas. Boas, que tal? Benvida ao Verán Verán. Moitas grazas. Estás, como acabo de dicilo, nun grandísimo momento logo de gañar ese mestre Mateo como mellor actriz de reparto polo teu traballo en Matria. Como estás a vivir esta maravillosísima etapa? Pois moi feliz, a verdade. Sí, dende que foi o día dos premios, é como a... Bueno, moi feliz, porque ás veces se te esquece, non? Que sempre hai alguén que che recorda, ai, parabéns por gañar o premio. Bueno, como digo sempre, un premio non che fai mellor nin peor, o sea, levalo non che fai mellor e non levalo non che fai peor, pero sempre é unha alegría, non? Un recoñecemento dos teus compañeiros, do teu traballo tamén, claro, non? Claro. E dos teus compañeiros, que tamén é como... Que iso que presta máis, non? Presta moito, claro. Presta moito, está moi ben. Bueno, que supón para unha actriz como a ti, non? Cunha longuísima traxectoria en cine, en televisión, tamén en teatro, pois que se recoñeza, non? O traballo, porque claro, é polo teu traballo, neste caso en Matria, na película Matria, pero a fin de contas tamén non deixa de ser un recoñecemento pois a toda esa bagaxe conseguida, non? En tantos anos de profesión, non? Pois sempre é un alento, non? Porque esta profesión, co dura que é, porque é dura, é preciosa, eu sempre digo, é a profesión máis bonita do mundo, pero ten momentos tamén que son moi delicados. Entón, pois isto é como un alento tamén para dicir, veña, vai, non? Pois estamos aí, centrémonos e non decaer. Ás veces é, pois si, un folgo, un alento, unha alegría. Un premio que chegou polo teu papel de Carmen na longametraxe Matria. Quería preguntarse, como foi darlle vida a esa personaxe, porque ata onde eu sei, hai moito de Susana tamén en Carmen, non? Mira, eu xa pregúntame moito isto, porque tamén é como... Pero xa non me acordo tanto de como era Carmen na escrita, sabes? Senón que despois construímola un pouco tamén... Fixéchela máis propia a ti, non? Xa non é que se parece, sino bueno, que... fixémola Álvaro e máis eu xuntos, e con María tamén, porque estivemos ensaiando moito. Entón, ao final, pois, Carmen tamén... faise coa relación da súa amiga Ramona, non? Con todo o que lle pasa. Entón, creo que foi como unha construción entre os tres poñíamos pois cousas en común bueno, pois sí, que intenta sempre tes a túa opinión sobre a túa personaxe, non? Claro, sí. Como fai as cousas e tal, pero sí que teño o recordo de que construímos algo xuntos super bonito e que iba medrando cada vez que íbamos ensaiando, había cousas novas, e foi así como un traballo moi común. Bueno, falar de Matria, falar tamén de palabras maiores tamén para o noso audiovisual nestes últimos anos, porque ademais do mestre Mateo que recibiu Susana Sampedro, conseguiu outras 3 estatuiñas. Entón supoño que tamén é un gran proxecto dun gran equipo, non? Como nos estabas agora contando, que se veu recoñecido con eses 4 premios e que demostra, non, esa calidade desa película que, por suposto, a todas aquelas persoas que non a viran, pois que recomendamos, non? Que deixan, sí, hai que ver Matria. Sí, claro, a ver, o proxecto era un gran proxecto, feito con moitísimo cariño, cun equipo increíble, tanto técnico como artístico. Álvaro, o director, que estaba a tope con nós. Creo que é super importante tamén ter un bo capitán, como digo eu, non? Porque ali, pois, nunca vai facer auga o barco, ou se fai, vai estar todo o mundo remando a favor. Entón, pois sí, os premios que levou, en este caso, pois os mestre Mateo, pois recibíronse con moitísima ledicia. Foi como, ademais coincidira, máis ou menos había un ano que se estrenara Matria en Málaga, no Festival de Cine de Málaga. Entón foi como un peche moi bonito de esta viaxe, este ano, tantos festivais nos que estivo, aínda sigue por aí viaxando, agora tamén está en París, en moitos cines de Francia, e nada, aí foi como un punto de dicir, este peche precioso desta viaxe tan bonita que fixemos todos xuntos e con estes recoñecementos.
Pois sí, foi moi guai, moi bonito. Bueno, Matria é outro exemplo máis, non, da potencialidade que ten o audiovisual en Galicia. Podemos dicir que con Matria volvémoslo facer, volvemos a ofrecer un grandísimo produto e xa, pois, nun dos sectores que somos en Galicia, somos o máis, non, no sector audiovisual, e para a mostra, pois, tantísimos proxectos en cine, en televisión, pero tamén para a mostra, non, este exemplo de Matria, non? Dende logo que sí, a ver, o audiovisual galego sempre demostrou que ten unha calidade increíble a todos os niveis. Sempre houve series na televisión de Galicia, neste caso en galego, feito en Galicia, que con moitísimo éxito. Igual agora non hai tantas, sí, agora estamos nunha época de menos produción de series, pero ¿no? sí que é certo que en cambio no cine pois sí que está collendo como un sitio de moito recoñecemento, de moito nivel, e está nun momento moi bonito de que se están grabando xa non cousas en Galicia, sino cousas en galego que percorren o mundo e que chega a todos os países, e que é unha maravilla, que tamén se vexa, non, a nosa cultura, cousas que nos pasan a nós, no noso idioma. Eu penso que é super importante, estamos como moi ben agora mesmo nese sentido. Claro, podemos decir, non, que o sector en Galicia, polo menos o cine, non? Sí. O sector televisión está como un pouquiño máis parado agora que sí. Naquela época dourada, non? De que era prácticamente unha serie por noite e que todos estábamos aí pegadísimos á pantalla, pero sí que no caso do cine podemos decir que estamos nun dos mellores, non sei se no mellor, ti me dirás, ou polo menos nun dos mellores. Nun dos mellores seguro, e de algo tamén novo, nunca se fixera tantísimas producións con equipos galegos, sí, dende logo que é un dos mellores, sen dúbida, eu penso que sí. Un sector importante, con grandísimos profesionais, pero tamén con grandísimas historias, porque tamén é importante, non, o que se conta, non? E todas esas grandes historias que hai detrás, pois, destas producións tamén son parte moi importante, non, para este éxito, non? Aquí lo que estamos contando, que son grandes historias, non, que hai detrás, non? Sí, como unha fiestra, non, para amosar tamén un pouco, pois, a nosa cultura e todo tipo de historias, non? Porque tamén hai películas que se fixeron baseadas en feitos históricos, documentais, non só ficción pura e dura. Eu penso que estamos nun momento maravilloso, e si é unha fiestra para que a xente pois coñeza un pouco máis a nosa terra. Bueno, pois que continúe ese momento maravilloso para o noso audiovisual aquí en Galicia. Bueno, logo de conseguir ese Mestre Mateo, que foi un grandísimo recoñecemento, tiveches outro recoñecemento que eu creo, non sei se te faría a mesma ou se cadra máis ilusión, xa sabes do que estou a falar, esa homenaxe que lle fixeron na súa terra, porque ademais esta muller é unha ribeirense que leva o nome do seu concello por todo o mundo. Esa homenaxe, non, ese recoñecemento na túa terra, como foi todo aquilo, como viviches aquel día? Pois foi pois moi emocionante, porque estaban ali, bueno, era un día de semana entre mañá, entón tampouco había moita xente que me chamaba, ai, non podo ir, pero sí que se achegaron familiares, amigas, amigos, veciños do pobo, e foi super bonito, foi moi bonito, así algo pequeno, sabes, quero dicir, moi familiar, era máis que pequeno familiar. E nada, eu encantada, eu cando me chamaron era como, ai, que alegría, por favor, si, eu amo miña terra, eu son ribeirense, vamos. Pero vamos, moitísimo. Bueno, pois aí está. Sempre o digo, vamos. Aí, arriba, Ribeira, lo que se soe dicir. Bueno, ademais do Mestre Mateo, deste recoñecemento no Concello de Ribeira, a túa trayectoria ben avalada tamén con outros recoñecementos, como por exemplo o Faro de Prata, dun festival ademais emblemático para o cine en España, l'Alfas del Pi, neste caso coa curtametraxe A Entrevista, que neste caso ti dirixiches, non? Co-dirixí, sí, entón, con Fernando Tato. Contanos un pouquiño como é iso de poñerte non diante da cámara interpretando, senón do outro lado, dirixindo, neste caso co-dirixindo con Fernando Tato, pois esta curtametraxe que logo pois se fixo con este Faro de Prata. Pois foi unha experiencia nova, evidentemente, e que ademais quero repetir, estou segura. Sí, gustoume moito. Ademais era algo moi pequerechiño, era unha curta moi pequena, con un equipo moi pequeno, que surdiu dunha historia que escribiron as mesmas actrices que o protagonizaron. Entón dixemos, que historia máis bonita, porque era como unha especie de traballo para clase, de interpretación, pero de repente foi como, que historia máis bonita, vamos contala. E a fixemos, pois iso, con os medios máis escasos do mundo. E de repente foi como moita sorpresa que chegara ata onde chegou, e que en Alfas del Pi, cando nos chamaron, en plan,
vide a gala de clausura, Sí, sí. porque un premio tedes, non sabíamos cal, pero de repente cando levamos o primeiro premio... Esa noticia, claro. Bueno, no, que estábamos no patio de butacas e era como iban dicindo os premios e nos A ver non. cal cae. E aparte foi moi gracioso porque era gala de final de tal, non? Entón digo, bueno, gala, pois de gala iremos. Levo un vestidaco de gala, todos elegantísimos, e era como van dicindo os premios e nos nunca, e eu, Dios mío, a ver si se sabes, a ver si se equivocaron, porque entonces era terceiro, segundo, e nos non me digas que levamos o primeiro. E cando foi o primeiro premio, e nos, no, bueno... Mereceu a pena levar ese Pero- vestido e todo... Vamos, o vestidazo foi o vestido da sorte. Non, e ademais que foi como unha viaxe moi rápida, porque chegamos ali o día da gala, fomos á gala, hubo unha festa despois, e o día seguinte denos tempo para pegarnos un baño, comer unha paella e volver. Bueno, plan completo, entón. 24 horas ben exprimidas, sí. Sí, señor. Bueno, pois falamos de máis cousas nas que andas agora mesmo, en proxectos que estás agora traballando, por exemplo, o primeiro deles no mundo do teatro, formas parte do elenco da obra O Mundo Está Roto, pero pódese camiñar, sí, para un público familiar. Sí. Bueno, como están indo esas primeiras representacións e que tal está sendo a resposta dese público, non? Dese público familiar, rapazada, pais, avós, de todo, non? Pois mira, estreamos en Cangas, temos unhas funcións escolares e despois unhas funcións abertas, e a verdade é que quedamos super sorprendidos por a boa acollida. Aos nenos gustaballes moitísimo, estaban super atentos, os profesores tamén quedaron encantados, os maiores que acompañaron os nenos despois nas funcións abertas. Todo o mundo quedou moi contento, entón agora temos parón, claro, porque son funcións máis familiares, entón en outubro retomamos. Temos moitas ganas de volver a facer esta obra, é moi bonita, é moi bonita. Ademais, percorrendo distintos puntos da xeografía galega, entendo, non? Sí. Temos en Vigo, en Narón, en Ferrol, en Coruña, en Santiago, en Pontevedra, bueno, pois sí. Bueno, pois que estén atentos tamén os espectadores que nos están a seguir, non só por Canal Rías Baixas, senón tamén polo resto de teles colaboradoras deste verán, que vayan aí buscando as datas nas que teremos ocasión de ver a Susana e o resto do elenco desta obra pois nas distintas localidades da nosa comunidade. Pero, Susana, temos máis, porque claro, eu agora preparando a entrevista, investigando un pouquiño no que andabas metidas, tú por aí vendo uns contidos dun proxecto que se chama Non Saímos do Lixo, son un pouco uns sketches, víate aí como asesora, creo, dun tal Alberto Núñez Feijóo, aí que tiña un pequeno drama. Contanos un pouquiño de que vai todo isto destes sketches, pois en clave de humor, non? Bueno, é un humor moi punky, é un humor moi punky, rímonos de todo, de todos. Pero que eu creo que fai falta. Eu creo que co humor necesitamos tamén expresarnos. Esta serie era unha webserie que facíamos cando non había webseries, o sea, non había webseries e nos facíamos, tiñamos nunha canle que se chamaba Comunicando TV e colgábamos, eran episodios largos de 15 minutos, cada episodio iba como dun tema e era moi punky. Un humor bastante directo, moi salvaxe, pero moi divertido. A xente gustaballe moito, non? Eu creo que tamén na nosa comunidade faltaba un programa dese estilo, porque sí que é certo que os vemos por aí, Vaya Semanita, Polonia, e aquí non hai, non sabemos por qué, claro, pero temos humor, bueno, temos humor, pero claro, sen meternos, non, en certas cuestións, ese non? tipo de humor, ese humor refírome. máis ácido, non? Máis de meterse tamén un pouquiño coa xente que tamén non está de meterse con uns e con outros, non só nin coa dereita nin coa esquerda, con todo o mundo, pois tamén que todo o mundo dá moito xogo, porque podemos facer humor con respecto para calquera tema, non? Hai que reírse, que senón que nos queda. E entón, pois deixamos de facela hai moitos anos e un día atopámonos porque, bueno, un dos guionistas non estaba en Galicia, marchar para Madrid e tal, e volveu, entón falamos, pois estaba ben retomar Non Saímos do Lixo, e entón empezamos a facer sketches pequerrechiños que será como se faga agora, pois claro, as cousas cambian, as redes cambian e de repente agora temos a posibilidade de facer os reels de Instagram, non? Que son 1 minuto 20 segundos e dixemos, pois veña, vamos facer esta cousa tan punky e tan guai. Recomendación tamén do verán, coller aí as redes sociais e buscar Non Saímos do Lixo, tedes perfil propio ademais deses Instagram, contidos. Entón, pois, é unha maravilla poder botar unhas risas vendo pois eses sketches en clave de humor que nos ofrecen nesta conta en Instagram. E ademais, tamén polo que sei, xa ves que o Departamento de Investigación de Canal Rías Baixas dá para moito, andas tamén
cos teus primeiros pasos, podemos dicir, no mundo dos monólogos, non? Sí, a ver, estreneime aí há 2 meses, que, bueno, teño unha amiga que fai un micro aberto en Santiago, entón chamoume en plan, oín por aí que te apetecía facer un monólogo, un stand-up e tal, e dixen eu, veña, vou. Entón escribín así como 15 minutos para probar e gustou moitísimo. E teño pensado, se este verán mo permite, seguir escribindo e facer un monólogo enteiro. E pois sí, estou aí, bueno, metime un pouco así tamén na improvisación teatral, que non sei, bueno, é algo que hai moita xente que non coñece, que non sabe o que é. Claro, entón estivemos facendo no Centro Dramático Galego improvisacións teatrais baseadas na obra que estaba en cartel nese momento. Funcionou super ben, a xente gustoulle moitísimo, xente que non coñecía a improvisación gustoulles moito, xente que xa coñecía ia a vernos, porque tamén é unha impro pois un pouco distinta, un formato largo, é como unha obra de teatro dunha hora, en vez de ser xogos que igual a xente que ve improvisación pois está máis acostumada a ver iso, non? Xogos de impro teatral moi rápido todo, sí. Isto é como máis tranquilo, ten moitísimo humor, pero tamén hai moito drama, sí, bueno, é algo distinto. Mira, sobre as impros, ia te preguntar precisamente, sobre todo como se vive, non? Nunha actriz, non? Sodes os actores, as actrices, persoas que tedes que estudiar aí o milímetro, non? Os textos, como se vive darlle a volta, non? A todo isto e subir ao escenario sen saber un pouco como vai acabar o conto, sen saber nada. Como é ese cambio de chip? Pois mira, non se facemos a broma de a improvisación é para os actores vagos, porque como non tes que estudiar, pois está todo ben. Preguntábame un compañeiro, en plan, se te quedas en blanco? Digo, como te vas a quedar en blanco? Non tes texto, non te vas a quedar en blanco. Dice, se non se che ocorre nada, como non se che vai ocorrer nada? O sea, os científicos din que temos como non sei cantos mil pensamentos ao día. Malo será, non? Que aparece algo polo medio. Colle un, que o primeiro que che veña vai ser o acertado. A ver, a improvisación entrénase, é unha técnica, é unha disciplina teatral que igual por iso aquí non está moi recoñecida ou moi coñecida, pero sí que é certo que hai en países que hai unhas compañías super fortes. Mesmo en Madrid hai moitísimas compañías que se dedican á improvisación e é maravilloso, é super divertido. Entón, sí, é como saes ali, en plan, non sabemos que vai pasar, pero pasan cousas sempre, cousas maravillosas. Sempre pasan cousas, sempre. Consultando o teu currículo na túa páxina, non? Onde podemos ver todos os teus traballos no cine, en teatro e tamén na tele. Vimoste tamén en moitísimas series ao longo, pois case de unha trayectoria de 20 anos en riba entre unhas cousas e outras, dos escenarios e diante das cámaras, O Faro, Serramoura, Fariña, Rapa, Amares para sempre, moitos proxectos, ademais grandes series, como foi, bueno, moitos destes exemplos que acabo de citar. De todas estas experiencias, non 20 anos, 2 décadas que dan para moito, hai algún destes proxectos, tanto me dá, se queres dicir, de cine, de tele, bueno, pois que sexa para ti o máis especial, non? Pois polas lembranzas que che trae agora, non? Dende esta perspectiva do tempo. Pois eu creo que cada proxecto sempre te ofrece algo novo, algo diferente, algo moi que te entusiasma moito, non? Porque tamén esta profesión o que ten é que cada proxecto é unha familia nova, é unha personaxe nova e sempre ten algo que aportar para a tua vida profesional e incluso persoal, non? Pero, bueno, evidentemente sempre teño moi bo recordo do Faro, da personaxe que facía no Faro, de Erea, porque estivemos moitos anos, 510 capítulos. Durou moito aquela serie. Eu penso que é a serie de máis capítulos da Televisión de Galicia. Porque era diaria, non? Creo recordar. E foi un dos primeiros traballos así grandes que fixen, non? De moito tempo, con unha personaxe da país que era maravillosa porque era como un pouco mala, pero tamén era divertida, bueno, era moi divertido facer de Erea. E despois, non sei, sempre teño, bueno, dende logo Carmen de Matria foi para mí tamén, eso quedarame tatuado no corazón toda a vida. Pero tamén recordo con moitísimo cariño a Rivas de Serramoura, que era unha personaxe que entrara como para 4 capítulos, 5, pero que ao final funcionaba moi ben porque era a tenente da Garda Civil, pero era moi macarra, entón era como, despois tiña de amante a Santos, non? Que era personaxe de Monti, que era como el malo de Serramoura, non sei. Paseino super ben, nomearan o mestre Mateo, foi a primeira vez que me nomearan, foi como todo como moi tamén
moi sorprendente, moi novo e moi bonito. Bueno, falamos tamén de proxectos de futuro, sei que andas traballando aí nunha curta, non sei hasta onde se pode contar, sei que se pode contar algo no que esteas a traballar agora. Ata onde nos podes contar ou de momento nos quedamos? De momento nos quedamos, porque tampouco che podo dicir nada. Bueno, estive na equipa de unha curta que se chama Deus Berta, que esperemos que se estree pronto. Penso que vai gustar moito, moi bonita, é moi bonita. Coas actrices, con Ángela Andrada e con Gemma do Carmo. Por iso te estaba preguntando, precisamente por esa curta. Con Kraken Media, si tiven a serte... Bueno, fixen un pouco de coach de lingua, porque eran do Barbanza, entón unha das actrices non era dali, entón, bueno, estas cousas querían moito rigor, con algo moi natural, entón chamáronme para guiala un pouco na lingua, aparte foi moi fácil con ela, porque era moi traballadora, entón todo o que lle dicía poñíalle deberes moi duros, porque traballar un acento que non é o teu non é nada doado, Sí. Traballou moitísimo e, de feito, o resultado vese ben e eu creo que é unha curta que vai chegar tamén moi lonxe, iso esperamos. Bueno, pues estaremos atentos, nos de contado, imos xa rematando este verán desta semana, ímolo facer dende o Festival Armadiña Rock, dende Conbarro, logo do parón do ano pasado, este festival regresa ao Concello de Poio, vai ser os días 26, 27 e 28 deste mes de xullo, e no cartel deste ano, pois mira, por primeira vez os festicultores, tamén vai estar Lontreira e tamén a Yaya DJ, que vai estar connosco aquí no programa no verán a semana que ven. Ademais, tamén por ali polo Armadiña, Dios que te criu ou Quinquillada, grupo co que hoxe imos rematar este verán desta semana. Iso sí, non sen antes agradecer a Susana Sampedro a súa visita aquí ao Concello de Sanxenxo, programa verán. Gracias a vos, un placer. Rematamos, Susana, se te parece, pois botando un grolo que creo que presta bastante ben a esta hora. Fresquiño. Un grolo de Martín Kodax. Moitísimas gracias por vir ao programa. Gracias a vos. Dende Sanxenxo e para toda Galicia, Verán. Co patrocinio de Adegas Martín Kodax, Camping Ría de Arosa e Concello de Sanxenxo.